A ver se dou explicado isto. Porque todo é humano. O humano é o máis importante. Comprender a complexidade humana a ese nivel máis esencial, máis emocional, permíteche comprender a sociedade. Vínculo de parella, que falábamos onte. Funciona tamén ca amizade, pero no de parella vese moi ben. É política das nacións. Eu falei de Franz Fanon e Galicia como país colonizado e coas teorías de Franz Fanon poderíamos ver como o país colonizado quere gustarlle ao colonizador. E fai unha loita e ponlle como os adornos propios e busca que o colonizador lle diga si está ben e gustarlle. Logo parecerse tamén ao colonizador. Franz Fanon, nacións. Agora vimos a un vínculo amoroso, a un vínculo de parella, como falábamos onte, onde había dialéctica amo-escravo, vamos poñer, eran dous egos e cada un quería colonizar a outra persoa. E iso non é amor en liberdade. Daquela, eu agora quero ser soberana e a outra persoa quere colonizarme. Houve un rompemento, pero a persoa quere que domine a súa narrativa. Era un bo tipo, el non o fixo tan mal, é fabuloso. E onde eu digo, ti tes que dicir, non me vas colonizar. Porque se ti, aí onde decía, se ti dis, pois veña, non pasou, é porque emocionalmente é máis cómodo, dá un confort emocional inmediato, ti és ese colonizado que colle a narrativa do outro, ponlle 4 elementos propios e cree que é soberana, cree que defende o seu, eu quedei ben, sí, pero non está sendo soberana. Está poñendo adornos propios ca narrativa do outro. Isto, se fósemos a Foucault, esa microfísica do poder, eso é microfísica do poder, porque a narrativa do outro normalmente é unha narrativa global. A nós dixéronnos que o amor agora é así. En cada etapa o amor é unha cousa. E esa persoa que quere, que non é libre e non quere ser soberana, comprou o relato global de amor, comprou o relato global de liberdade e quere que ti o compres tamén. Iso é microfísica do poder. E aquí é onde ti dis, eu digo, a min dá-me igual. Eu cando falo de penso fora da norma, tamén teño, para ser libre, o costume de sentir fora da norma. A min ninguén me pode dicir o que eu teño que pensar e ninguén me pode dicir o que eu teño que sentir. Iso é soberanía. Ese relato é global. E leva, cando si ti sais, como a min, daí, dis, é sempre o mesmo. A outra persoa tamén espera que ti entres a isto que eu vexo desde fora, que é, pois está agora sustituinte, porque eu comprei o teu relato e agora sustituinte. Jova, que ben nos vai, que ben nos levamos, e eu teño unha vida similar á túa, porque estou colonizada pola túa narrativa, que non é túa, que é global, e vou a outro vínculo, sí, e agora cambiei de persoa, cambiei o bar onde paro, eu que sei, hai xente que ata a forma de falar ou de vestir,
E ves, son libre, pero é unha repetición de patróns. Eu estou dentro do relato do amor que me venderon. E póñolle 4 cousas e parece que son libre. Mais non son. A liberdade é incómoda porque ti tes que non tes que impoñerlle a outra persoa a túa narrativa. A min a túa narrativa váleme, para ti é válida, xa está. Pero esta é a miña nación soberana. E se a túa narrativa quere comer a miña, eu non me vou deixar colonizar. E aí hai cousas moi interesantes das que podemos falar, como un vínculo, dá igual que lle chames, que non lle chames, ou como xestiones, é libre. En tanto, hai unhas relacións internacionais entre nacións, e esas relacións son acordos onde hai unha narrativa común. E iso constrúese en tanto dura o vínculo. Hoxe, mañá, pasado, sí? Seguimos sendo soberanas e aqueles puntos de encontro falamos da narrativa. Ese diálogo interno tamén dá en conversas, acordos internacionais entre nacións, nos que estamos de acordo. Cando daquela rompes un vínculo, nós teríamos unha narrativa común da que falar para decidir pois que pasou, que non pasou, estamos de acordo e agora decidimos que isto rematou, estamos as dúas persoas satisfeitas con ese vínculo, con esas relacións internacionais, seguimos sendo soberanas, seguimos adiante, en liberdade. Pero, se todo isto non pasou, daquela somos Galicia, España, e España tamén ten unha narrativa global, sí? E non somos libres. Isto explica todo isto do medo á liberdade. E por iso eu sempre digo, desde o vínculo máis pequeno, ti podes comprender o mundo inteiro. Hai un dito en Galicia que queremos coller o ceo cos pés e ainda non lle chegamos cas mans. A xente quere comprender o mundo inteiro cando non é quen de comprender un vínculo afectivo, íntimo, sinxelo, que ten cunha persoa. A xente quere loitar pola independencia do seu país cando non é quen de ser soberana, autónoma, no pensar e no sentir. E queremos ser todo lo bueno, pero empeza por ti. E isto como consigna é moi bonito, priorízate, quiérete tú, e todo el cambio está en ti. E como consigna é moi sinxelo, pero como a forma de vida é unha loita túa, sempre, contigo mesma incluso. As túas emocións pídenche depender do colonizador, comprar unha narrativa que xa te explique todo e que xa sexa cómoda. E a liberdade pasa por acordos internos contigo, contarte verdades e protexer a túa soberanía sin querer impoñerlle a ninguén. O ego quere impoñerse desde esa mesma lógica desde a que podes acabar comprando unha narrativa que non é túa. O amor propio non quere impoñerlle nada a ninguén. O amor propio di, marcha se queres. Eu non estou de acordo cas formas. E a min isto, por exemplo, nomear a dor. A min isto doeume, non me pareceu xusto,
Mas se ti marchas contento co que fixeches, vaite. Pero eu non te vou validar. Por iso eu digo que é unha sociedade moi dependente. E é dependente de que as outras persoas sempre estean comprando a narrativa que eu xa comprei, que non é propia, que encaixa, que me permite vivir sen mirarme, sen ser libre realmente. Iso é a microfísica do poder. Iso é cando todas as persoas están comprando que isto é o amor, que isto é a felicidade, que isto é o éxito, e que isto é a liberdade. E vincúlanse desde o ego querendo impoñerlle ás outras persoas a súa narrativa para que confirme que están ben. Pero eu se son soberana e son libre e eu sono, eu non vou validar narrativas que a min non me valen. E eu, como son libre, respeto a túa liberdade. Se a ti che vale, adiante. A min non. Se tan libre és, sé libre. Eu, creo que o dixen hai tempo, hai un paradoxo nunha sociedade que nos obriga a autoescravizarnos xa no humano, deshumanizarnos, é dicir, silenciar e anestesiar a nosa emoción e o noso sentir. O paradoxo é que és libre de ser escravo desa idea global de amor, de felicidade, de prosperidade, de éxito e de liberdade. És libre de autoescravizarte. Pero non podes pedirme a min que me autoescravice eu. E cando son estes vínculos, pois precisamente fixeches ben marchar. Marcha e non volvas. Porque a ti non che vale a miña narrativa. Pero eu non che quero vender. Eu quero guardala para min. Eu son soberana. Eu son antiimperialista da emoción e do pensamento. E ese antiimperialismo e esa soberanía persoal é a que me permite, despois, comprender moitas cousas da política. Porque todo é humano. Porque todo, a política, é amor. E o amor é política. É un acto político da túa política íntima decidir que non che compro a túa narrativa nin a vou validar. Vota para que te conquiste unha idea de amor global? Non. Eu voto en contra. Vou manter a soberanía da miña nación, que son eu. E iso é liberdade. Soa moi bonito, pero é moi duro. É moi duro porque despois todo o mundo te quere colonizar. E ti soa, iso é soidade humana, ti soa, loitando contra unha narrativa global que che queren vender de éxito, de liberdade e todo. E ti tens que ser soberana cada día, todos os días, en cada decisión, e loitar co teu cerebro emocional que quere tribo, que quere pertenza, que quere que a coiden, que non quere que a abandonen, que non quere que a rexeiten. O amor é a cousa máis importante. E non é nada romántico. Non é nada romántico, porque o podes comparar con calquera acontecemento político entre nacións.